tal, señoras y señores? Son las 6:29 minutos de la tarde. Como cada tarde estamos cociñando en que en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Por favor, arroba A Voltas co Prato. ¿Sabedes por que o digo? Porque xa somos 9.400, ¿eh? Emedrando. Aí estamos, pouquinho pouco, picando pedra. Bueno, estamos xa preto do luar. É así, está no luar, está Galloso, xa me chamou e dixo, está me caendo pouco pelo que me queda. De verdad, está moi nervioso Galloso con nosos seguidores do Instagram. Bueno, en calquera caso, aí están as receitas que pouquinho a pouco imos subindo, receitas que son cousa vosa, porque as cociñeiras, atención, xa as poñemos nós, hoxe temos as Vázquez. As Vázquez ao cuadrado, que pasen, por favor. Begoña, Lucía, un aplauso para elas. Madre mía, tiña que empezar, verdad? Xa te trabucaches? No, pues, dúas, tres. Sabes por qué? Porque en Arzúa hai unha familia que, unha familia moi coñecida que son os Vázquez. Entón, claro, quería dicir as Vázquez, pero salía máis Vázquez. Entón, atorei aí un pouco, entendes? Sí, sí, entendo, sí, sí. Entender, entendemos. Bueno, a xente da casa verá que non é Xulio. Non son Xulia. No, nin Paula nin Jesús, como di o printer. Son as mellores Vázquez de todas, eh? A nosa Begoña, a nosa Lucía, en calquera caso, dicía eu que non está Xulio. Xulio estes días non vai estar. Vamos no, dar un, vamos mandar un bico. Descanso, pero vamos mandar un bico enorme a Xulio e que veña prontiño por aquí, por xunta noso. Vai estar no seu sitio, Begoña. Que bueno. Bueno. A ver... A ver, no fago. Mira, farás o que podes e ainda por riba a ver se te funciona esta placa a ti. Esta funciona ben. Claro, claro. Esta funciona ben. Sí, sí. É a placa. Esa non funciona. No, esa, ela di que non furula, pero sí. O noso técnico di que funciona perfectamente. Se é cousa de Begoña. É cousa de Begoña. Imos ver que cociñamos hoxe, a ver que nos trae José Luis de Sada. Boas tardes, chamame José Luis, son de Sada. En Galicia temos moi boas patacas, gústame de todas formas, tan fritas, cocidas, en asado. Veño a propoñerlle aos cociñeiros que me fagan unhas patacas recheas, con carne, con chorizo, con atún, ou mesmo co queixo de Arzúa que tanto lle gusta a Cañotas. A ver que me propoñedes. Un saudinho a todo o mundo de Sada e un bico para toda Galicia. A ver, en directo, na Televisión de Galicia, as Vázquez. As Vázquez. Arriba esas maus, Vázquez. Arriba esas maus. Dereita. Aquí, pa aquí. Uy, uy, uy. Esquerda. No, aquí, pa aquí. Sí, sí. Carne a quinta. Que no, home. Que tens que facer ao revés, porque me están vendo na casa. Pero que miro pa aí e non me entero. No, ti non sabes que na orquesta fan ao revés. Cando din esquerda, miran pa dereita. Non ando moito nas orquestas. Non, non, non. Bueno, ti sí, verdad, como a mí. Bueno, pedía patacas, José Luis, decía que era moi importante botarlle queixo de Arzúa a esas patacas recheas porque me encanta a min. É así. Non hai nada máis que dicir. E Begoña Vázquez, que vais facer? Eu vou facer unha patata rechea, pero de outra maneira. Vale. Vou facer unha masa... Por que te rís cando dí as cousas? Porque teño que rirme. Por que? Teño que dedicarlle a Rocío. A nosa Rocío? Sí, sí. A nosa compañera sí, Rocío Barri. Sí, a nosa compañera, voulle dedicar. Por que? É unha masa que vou facer ca pataca. Vou facela con ovo, con manteiga e tal, e despois vou rellenar esa masiña con un pouquinho de chourizo, queixo e xamón. Que queixo? Arzúa. Vamos allá. Moi ben, moi ben. A ver, mira, aplaudí a xente, vamos a aplaudir ao queixo de Arzúa. Aí está. Moi ben, mira, mira, como aplaude a xente, con que paixón aplauda ao queixo de Arzúa. E a nosa queridísima Lucía Vázquez, que vai facer? Unha pataca rechea. Vale. Estás innovadora, ti tamén. Estou innovadora. Eu vou polo libro. Pedi un pataca rechea, pataca rechea. E vou na facer rechea de chícharos con xamón. Oh. En riba vamos a poñer unha semiña de ovo. A pataca? Sí, bueno, a patata rechea, xa. Unha xema de ovo, a pataca? Sí. Ovo con pataca é un clásico. Sí, sí. Vale, vale. Non digo nada. Pois, señoras e señores, facemos patacas recheas. No Voltas co Prato marchamos con Lucía Vázquez. Imos aló. Veña. Arranca, Luchi. Vamos alá, vamos coller as patacas. Moi ben. Vamos coller dúas pataquiñas. E vamos as... raza pataquil. A que teñas de casa, calquera vale, de aquí, unha de Collestalco. A que queires? De da Limia. Da Limia. É o que sí, é distinto. De según Coristanco. O tipo de pataca, claro. Pode tardar máis ou menos. Sabes que asar patacas a todos nos gustan, pero que sí. Son lentísimas de facer. Meterlas no forno e tarda unha hora e media en estar listas. Atención, atención, porque creo que hoxe, Lucía, vai facer un truco como se fora Begoña. Imos facer patacas asadas en 13 minutos. Xa, xa, pero o que máis medo me dá é que, apártate un minutinho, aí detrás temos un microondas.
Ai, non todas as casas. Pero espera, a ver, eu teño medo que estoure a pataca. Nunca pasou. Non estoura a pataca. Nunca pasou. Home, si nunca estoura... pasou, cañotas. Si estoura... É que cañotas teñen medo todo. No. Digoña, se si... digoña... Non é coña. Se nos estoupa no se pode a pataca en directo, suben os seguidores, eh? Bueno, pois non vai ser oso. Veña, canto tempo? A ver, vámonos meter. Vámonos poñer 13 minutos. 13 minutos, vale. Pois vou pedir aos compañeros que voten a conta, así que cando que irás poñedes o reloxo, 13 minutos, tin, tin, tin. A tope. A tope de potencia, 13 minutos, patacas pinchadiñas, nada máis, non? Con nada pel, máis. Con tona... Con pel e con pinchadas, ben lavadas. Lavámoslas ben antes, non? Cun estropajo ben debaixo da agua, vale. Ben lavadas. Porque Portame. A min gustame comer a pel. Ah, pota. Vale, a min tamén. Vale, vale, entón, vale, vale. 13 minutinhos e queda aí. Eu creo que agora vas picar cebola. Non me interesa, porque igual non vas chorar. Ah, se juro. Entón marcho con Begoña. Moi ben. Ven, imos coa outra Vázquez. A ver, a ver, a ver, a ver, ese baile. Está xente desexando ese baile. Qual, o de la o de lado? O de lado, la, va. Pero que non son capaz. Aí está. Cho, cho. Con estilo, con clase, moi elegante. Dale unha volta a coleta. Unha volta. Se non te vexo, se non vexo a pantalla, fago eu bastante ben. Sí, si, o non problema mires. É todo, se miro, descoordíname. Cando croces, cando cruces. Claro. Begoña ten unha receita gañadora, creo eu, veremos, porque ten xamón, chourizo, queixo e pataca. Acaba de coller Galicia, metela... É bueno, meter dentro unha patata. Claro, metela nunha pataca e dicir, toma. Veña, Galicia pa diante. Comia. Sí, sí. Aí está. Mira. Ole. Como comer Galicia, con Begoña Vaz, é así. Mira, mira, mira. Sacarlle a pel. Sí, sí, sí. Mira, eso de se pica ou non pica, xa chou. Oi, xa chou chicharros. Se chur fixen, dixo xo miña mai, non xuxen eu. Non, non, non. Ti antes de que viñera a tua nai, aquí xe dixetes que me ibas tener uns roxos. Entón teño o conxelador que non me deu tempo. Bueno, pois, pues, a ver. Xa chur farei. A ver si as promesas que fazemos se van cumplindo, eh? Non, tú será por reclamar, non é? Non, claro. Pero, si prometes... Non, non, sí, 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 sí. Hai que cumplir. Cando os traigan, seño xos, eh? Seño xos a toda Galicia, por meus roxos. Bueno, se si alguén quere recibir un paquete de roxos de Begoña Vázquez, que nos chamo 664-483-49, é o teléfono do Voltas co Prato, que podedes chamar, non para pedir roxos. Bueno, que tamén, senón para contarnos cousiñas, se fodedes patacas recheas, que pataca vos gusta, o que queirades. Somos moi amantes das patacas en Galicia, así que chamade e recordade que repartimos cartiños como todos os días. Begoña! 50 dunha vez e 50 doutra. Moi ben, xa casi parece Xulio, eh? Casi, só me falta o pelo un pouco máis rizo, ese sí. Pequeniño. Sí, sí. Un pouco máis alto. E ter a veces un pouco de acento vasco, sabes? Cando di así, bueno, o por así que fai. O vasco de Silleda, é así, eh? O vasco de Silleda. Mira. Moi ben. Vou che contar. Xamón ben picadiño, chourizo Exacto. Ben picadiño. Vamos picar xamón e chourizo pequeniño. Pretiro isto, se queremos podemos deixar para fazer unhas filloas. Ah, moi grasa. Pero a graxa, o sea, non a utilizas, porque se paraches no, todo, nada. Non, non vou usar. Vale. Na tixela temos un poquinho de allo. Queimado? Que vai estar queimado, xa estás con chorradas túas. Bueno. Madre mía. Canto te vería cociñar, canto me gustaría. É fácil. Un poquinho... Un día poste ti a presentar e poñome a cociñar. Madre mía. Non sei que será peor. Creo que é peor verme a min cociñando, creo. Mira, neste rostrido boto o chourizo e o xamón. Vale. A palabra rostrido é unha palabra moi bonita en Galicia, porque picas un pouco de chourizo e de xamón e xa rostrido. Sí, e se lle botas un pouco de cebola e un pouco de pemento, tamén xa zaragallada. Zaragallada, xa valenos pa todo. Entón, temos un vocabulario moi nutrido. E a pataca fala en algún momento. E agora a pataca xa teño feita, teño aquí. Ah, está cocida. Teño aquí un poquinho de pataca. Vamos a botar sal, así, o vale. Gusto. Voulle meter un pouquiño de manteiga. Isto que está vendo a xente, entendo que é pataca cocida, non? É unha pataca cocida, medio kilo. Medio kilo de pataca. Neste caso. Cocida, vale. Pelámola, moi ben. Aí vai. Queres que lle dé un voltas? Voulle baixar un pouquiño o lume. Vou doulle un voltas, este... eso non é. É este vale. Queres subir ou que? Non, xa está, listo. Voulle dar o voltas por se lle vai queimar. Aquí. Menos mal. Vendo, eh? Non, estou vendo eu porque... Contigo de axudante xa estou tranquila, eh? Claro. Que maravilla, no, dá gusto. Que pasa? Que esta... Non controlas esta cociña. Estás acostumada a outra, non controlas esta. Non, xa cociñei algún día nela. Eu sí, eu teño controlado. Bueno, vamos chamar ao noso convidado de hoxe. Pedía patacas cocidas ou patacas rechés, a ver que nos pide agora aquí no plató. José Luis de Sada, un aplauso para él. Que tal, José Luis? Ponte aquí, por favor. Boas tardes, que tal? A ver, José Luis, estás aquí ca mestre de Ríos, ca MacGyver de Ríos.
Non sei pues mira, que se quero ofrecer. Vou facer unha patata rechea, pero xa que a patata cocida, o que vou facer é unha masiña, e por renchela con un pouco de xamón, e chourizo, e un poquinho de queixo de Arzúa. Que? Perfecto, non? Chourizo, queixo de Arzúa. Muy ben, non? Eu, é que eu non podo apenas, teño que ser imparcial. Pero dixo queixo de Arzúa. Dixo queixo de Arzúa. Queixo de Arzúa. Muy ben. Xa que ben, de momento, non? Muy ben. Perfecto. Eu aña parece que vai ben. A ver como vai a outra Vázquez, Lucía. Veña, arrímate aquí a ela. Boas, Lucía. A ver, contalle a José Luis. Pois a ver, nos imos facer unha pataca rechea de guisantes, chícharos, de chícharos con xamón. E imole por despois enriba unha semiña de ovo. Unha xema, o sea, solo a xema, non? Entendo. Solo a xema. Solo a xema. Vale abrir ou como vai ser? Imola facer curada, con sal e azucre. O que é? A xema. Ti algunha vez dixes eso? No, pero hai que probar. No, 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 eu tampouco, pero hai que probar, sí. O xamón, xa? Nunca comí. A pataca sigue no microondas. A pataca sigue no microondas, vamos a facer un testeo. Deixa un oco, para que se vexe, por favor, Lucía. Mire, está aí, Está aí, A pataca está aí, Estáse facendo aí dentro. Non é coña, está Lucía cheirando, mirando para ela. Eu non me fío. José Luis, ti fieste. Eu fío me dá. Vale, será? 13 minutos para asar unha pataca. A xente da casa que opina? Serán suficientes, non? A pataca estará boa? E queda como no forno, Non se nota diferencia. En serio? Sí. Si Lucía o di... Ti crees? Bueno, temos aquí dúas ofertas gastronómicas. Cal das dúas crees ti que che pode gustar máis? De momento vou me calar. De momento, José Luis non fala, cala. Así que imos mandar á zona dos sufridores. Para que Luis coma, non dino. Eso, e despois chamámolo. Un aplauso para José Luis, que está connosco. Ben de Sada. Está no Avantos Coprato da Televisión de Galicia. Lucía, como sigue isto? Porque veixo que tens por aquí un pouco de xamón, non? Botaste tamén xamón nos chícharos. Cal é o tema? Mira, este xamón estou no aquí poñéndose un pouco crocante para poñelo despois en riba, así. A tua pataca vai ser moi profesional, A ver... A ver como sale de aí. A ver como sale. A ver como sale de aí. Vale. Vale, vamos alá. Ahora, dicíache que vamos facer unhas xemas, non? Sí. Vamos alá. Atención á casa, porque isto creo que é pouco habitual, menos habitual que facer unha pataca nun microondas. Aquí temos azucre, moreno neste caso, pero pode ser blanco, da igual, e sal, mesturado, a partes iguais. Que? Estás en serio? Completamente. Mira que ovo máis bo, mira que clara ten. Sí. E ponemos aí a semilla. Eu quedei pampo. Eso é sal e azúcar, nada máis. Nada máis. Sal, moreno, o sea, sal, azúcar moreno e sal. A partes iguais. E agora, ímolo cubrir. Ímolo deixar aquí unha hora e media. E queda rico. Queda rico, queda como unha xama de ovo fritido. Ah. E todo, o sea, todo con trampa. Asamos o microondas e fritimos en azúcar e sal. Xa, a verdade é que é bastante raro. É bastante raro, sí. E ademais, mira a trampa que ten, que vai quedar aquí unha hora e media máxica. Máxica. Máxica de todo, así que... Temos un agochado aquí no medio. Tamén por si acaso, non? A ver, vai estar unha hora e media. Unha hora e media ten que quedar aí. Sí. Pois, agora tens que... Se queda máis, non pasa nada. Isto pode quedar máis na nevera, e se queda máis, o que vai facer é que vai se curar cada vez máis hasta o centro, e despois podemoslo relar para botar por riba dunha sopa, ou dunha tosta, ou do que queiramos. Imos con Begoña, vale, porque... Non vexo claro isto, pero ao mellor está rico, ao mellor está rico. Veremos. Ten piedad, cañota, xa sabes como che gusta. Este é un temazo, xamón. Mira como sabe. Esta sabe, esta sabe. Xamón. Veña, contame, como vas ca... Por mira, xa teño aquí a miña masiña feita. A masa. Vale. Vou retirar esta parte de aquí. Era medio kilo de pataca cocida, non, Begoña? Sí, medio kilo de pataca cocida. Vale. Unos 80 gramiños de fariña de millo. Ajá. Depois engadimos de... E o chourizo e o xamón, o chourizo e o xamón a ollo. Unha collar de manteiga. A ollo, o chourizo e o xamón. O chourizo e o xamón a ollo, sí. Claro. Se che gusta máis grande, máis pequeno, eso depende como es queres facer. Aí está o rostridinho todo o que estuvo facendo, que pasou pola tixola, e vas facer unha pataca. Vou lavar as mans ben lavadinhas. Tens aquí todo para rebozar, atención. Tenho aquí todo para rebozar, sí. Vale, vale, espera, déxame facelo. Atención, Galicia! Non é coña, dicho Begoña.
Ai, Dios mío. Hoxe podemos rebozar unha pataca. Ai, Dios mío, tixa. Ai, Dios mío. É que me asustou. De verdad. Non sabía o que ibas facer. Facémoslo outra vez. Unha, dúas, tres. Atención, Galicia. Non é coña, dicho Begoña. Hoxe, no Voltas co Prato, fritimos ou rebozamos unha pataca rechea. Exacto. Con queixo de Arzúa. Exacto. Con xamón. Con chourizo. Con chourizo. Parecen, cebola. Parecen croquetas, así visto. Parece o paso para facer unha croqueta, pero veremos que é o que sale aí. Vamos alá. Mira, collemos un pouquiño de pataca. Vale. Vale. Vamos a engañalas así con un pouquiño de fariña para que non se nos peguen as mans. Vale. Sí. Aí. Un pouquiño máis. Sí, sí, ti así... non teño medo. No, medo non teño ningún. Vale, vale. Ti bótalle, bótalle sin problema. Aí. A gusto, non? Un cachiño de queixiño así. Hola. Aí. Claro, vamos a... E pechámolo. Pechámolas. Hola. Ves? Eso, si nos sobraron patacas do día anterior, por maravilloso. Vaya patacón, xa nos queda vaya así. Vaya patacón para empezar a semana. Mira, ves? E agora rebozamos, mira, un poquinho de fariña. Que guai. Sacudímola ben. Agora pasámola por a fariña de un ovo. E despois polo pan relado. Pues e xa o aceite, relado, non? Exacto. O aceite talo ben... Sí, talo quente. Teño quente, vale. Teño quente. Vale. Agora así. Un pouquiño. E pan relao. Buah. Xa está. Moi sinxela de facer. Mira. Bueno, pois pues mira, fai moitos máis, fai 20 ou así, porque quero probar todo o equipo, vale? É todo vale. Ao público. Vale. Moi ben, pois pues deixamos aquí a Begoña, mentras tanto imoslle contar cousiñas a Galicia. Vide por aquí, porque patacas recheas ou cachelos, fritidas ou ao forno. O noso tubérculo favorito admite case calquera preparación. Aquí estamos moi orgullosos das nosas variedades, pero hai máis de 3.000 en todo o mundo, e case todas están no Perú. Sí, no altiplano andino levan cultivando patacas dende hai, atención, 8.000 anos. Así que dese tema eu creo que saben un pouco. Neste século XXI, a pataca é o cuarto cultivo a nivel mundial e só lle pasan por diante millo, trigo e arroz. Cada ano sei que producimos entre todos máis de 370 millóns de toneladas de pataca. E sí, fan boa falta. Polo visto, consumimos uns 26 kilos ao ano. Lembrade, probar as nosas propostas de hoxe, quedan riquísimas facelas e é moi sinxelo. E xa nos contaredes que tal vos quedan en... En arroba a Voltas co Prato. Imos con Lucía Vázquez. Patata. Patata. Bueno, esta canción... Ben que andaba fedellando no micro, mentras eu estaba contando de cousas a Galicia. Patata. Que fedellaxe aí? Non estou pouco, estaba comprobando. Imaginades de verdade que agora, ben, estou na pataca. Sería impresionante, eh? Non sei. Podemos ir pola pataca ou non? Podemos ir pola pataca. Vamos, sí. vamos facelo. Espera, vamos poñer. Hai algún son como do forno que poidamos poñer para que parezca que acabou? Un son? Aí está, veña, acabou. Acabou o micro. 13 minutos para asar unha pataca. Estará ben? Estará mal? Será o principio da fin da carreira? Oh! Estás de broma. A ver, espérate. Ah, parece que sí. Estás de broma. Parece que sí. Sí, sí. Vamos ver. Sí que quedaron asadas, eh? É que quedan asadas. Enrúganse un pouco, pero bueno, esta é cousa do tempo, non? Tamén nos pasa a nosa idade. Bueno. Abrímola. Espera, espera, deixe-me cheirala. Oh. Un pouco de manteiga e sal, esa está, eh? Oh. Bueno, estou alucinando. Isto merece unha pregunta. Isto merece 50 euros. Veña. Isto merece 50 euros porque o fixo moi ben a nosa querida Lucía. Cantos minutos botaron as patacas de Lucía Vázquez no microondas? 13 minutos. Podemos decir 12 máis un, por si hai algún supersticioso ou supersticioso. Podemos. Eu non, pero bueno, igual hai xente na casa que non quere decir 13. Pois 12 máis un. Vale, pero 13. 13. Ou 12 máis un. 664-483-419, chamando a Voltas co Prato porque temos 50 euros en xogo e patacas asadas no microondas para todos e todas vós. E que lle vai meter agora? Preguntade a ela, que me mirades a mí. A ver, que lle vai meter? Ora, vale, irámola, eh? Temos aquí... Chícharos. Chícharos, xamón. Receta express, eh? Isto, sabiches? No, express foi, eh? Porque cocer unha pataca en 13 minutos... Cociña en directo. Sí, sí. Hola. Isto, cómeno hasta os nenos. Cómeno hasta os nenos, dime.
esas criaturas que teñen dereito a comer, non? Pero que moitas veces, a pesar de que os chícharos son tan divertidiños, sí, a veces non os queren. Vamos a probar. Vamos ver a xema. Isto pode que non saia ben, eh? Pero va, esa xema leva hora e media aí, non? Leva cerca de hora e media. Para lavar, está cocida. Xes. A ver, mostra aí, aí que se vexe ben. Non se mentín, eh? Non. Bueno. Esto queda riquísimo, porque unha xema de ovo se sabe que é a mellor salsa do mundo. Bueno, e queda dura. Por fora, pero por dentro... Queres pinchar? Quero que pinches ti. Espera, aí, pincha aí. Mira, mira. Señores, un aplauso para Lucía, por favor, eh? Tachán! Xea, curouse por fora, e por dentro... Pode las guardar así na nevera, cun circo, un poquinho de aceite para que non se peguen e agora xa tes unha xema de ovo para... Levantaxe un aplauso, eh, de xente. E ao mellor podes levantarte o teléfono, queres saudar? Venga. É Sonia de Ferrol, dille. Hola, Sonia de Ferrol. Ah. Hola, Sonia de Ferrol, boas tardes. Hola. Que tal, como estás, Sonia? Pois, bueno, atopasme non no mellor momento, eh? Teño un catarrazo tela. Bueno, Sonia, pero nós estamos aquí para alegrar os malos momentos tamén. Ese é o noso cometido, así que, en calquera caso, repouso, sofá, cama e a voltas co prato, que din que por prescripción médica é o mellor, non? Pois eso... así me atopo. Vale. Como acabas de describir. Pois seguro que te recupera. Bueno, vamos intentar darche 50 euriños para que mellores un pouquiño máis, vale? Polo menos no día de hoxe. Imos alá. Cantos minutos botaron as patacas de Lucía Vázquez cocéndose no microondas? Espectaculares, por outra parte. Cantos minutos? 8 minutos. Ah, era un pouco máis. Era un pouco máis. Dime outra cifra. É un número da mala sorte. 13 minutos. Vale, moi ben. Aí está. Un aplauso para Sonia de Ferrol. Bueno, ao segundo intento, pero para nós conta igual, vale? Mandamos os 50 euriños, é un bico moi grande. Vale? Veña, moitas gracias a vos. Chao, a recuperarse. Chao. Como quedou esa xema espectacular? Pero agora quero ver a Vázquez de Ríos. Estou esperando por ti. Mira, xa empecé a facer. Begoña. Estou facendo moitas. Hola, mira, cañotas. Oh, parecen croquetas. Claro, croquetas, sí, gigantes. Ou arancini. De pataca, super fáciles de facer. Arancini, no. Arancini son de arroz. Xa sei, pero parece por fora, digo, así redondos. Non, que va. Cantos arancinis comiches na túa vida? Pois eu moitos. Uns cuantos. Eu tamén. Recórdame como era o asunto, porque levaba... A fogo ten arancinis. Enterro ten arancinis. A ver... Mira, a pataca. Dentro temos o queixo de Arzúa, temos o chourizo... Mira, aí tedes unha sin fritir e outra frita, eh? Está no medio na casa. Despois, o que fixamos foi rebozalas, moi sinxelo. Sí, vale? Sí. E mira como queda. Sí, sí. Pues, é unha receita moi da casa. Moi fácil, sabes, de facer. Moi tradicional, incluso. Moi fácil. Moi fácil de facer. Pataca cocida, machucámola, un pouquinho de pimenta, claro, pouco máis, facemos o amoado, o rostido que fixo Begoña, e despois pasámola como se fose unha croqueta. Unha croqueta, non, un rebozado normal. Sí. E xa está. Mira, vamos fritir esta tamén. Moi ben. Xa teño casi 4, eh? Están preciosas, son grandes. Sí. Teñen carga calórica potente para aguantar todo o día. Unha boa cena. Unha boa cea, sí. Me gusta, moi ben. E vou acompañar agora dunha maionesa simple. De que? De nada. Vamos a facer normal. Unha maionesa de que? Maionesa normal, de nada. Normal e corriente. Unha maionesa destas que lle gusta facer a Begoña de abaixo, e quedas abaixo, verdad? Mira, ves? Así se faz a maionesa. Repite as partes de aceite para a xente da casa. 200 de aceite, un ovo, un poquinho de sal e un poquinho de limón. 200 de aceite, un ovo, un poquinho de sal e un poquinho de limón. Muy ben. Aprobado. Terceiro de cociña, te paso. Vamos dar un aplauso a Bego, que tamén é unha maravilla. Vamos falar con José Luis de Sada, así que arrancamos co público. Dá voltas co prato. Seguido co aplauso. Aí está. Patatas. José Luis de Sada, que está hoxe aquí con nós, ten, bueno, dúas receitas que eu diría que son sorprendentes. E golosas. Moi ben. Ti tens alguma preferencia do que biches? A mellor alguna que diste, pois mira, a min pois gustame máis o chícharo ou non, gustame máis o chourizo, eu que sei. Teño, pero non vou dicir. Ah.
Muy bien. Por respeto a las cocineras. ¿Qué respeto si después tienes que decir Caljana? Bueno, ¿respeto de qué? Pero bueno, entender. Por guardar un poco, ¿no? Sí. Bueno, está viendo gente y las dos maravillas, porque la verdad es que las dos receitas son muy, muy, muy bonitas. Quizás visualmente pues sea más atractiva a de Lucía, pero yo creo que a de Begoña por dentro guarda todo el sabor, ¿sabes? Que hay de estas receitas que por dentro, ¡bim! Explota sin sabor. Ahí está, no como a pataca que podía explotar. Bueno, veremos qué es lo que pasa. En un minutinho, ves probar, ¿vale? Dame. Un aplauso para José Luis de Sada, que está con nosotros. No a voltas con Prato a Televisión de Galicia. Vemos, ven. Vengo. ¿Qué te pasó? No te enfades conmigo, es que simplemente estar del lado de Xulia y alguien te han que levarlas. Sí. Hombre, sí, yo te quedo donde levarlas, no tengo problema, ¿eh? Sí, no. Además, sí que es verdad que Odela visualmente quedó muy chulo, pero las tuas, yo creo que son de estas cosas que después, cuando abres... Voy a dar ahora. Qué rico va a estar. No, no hace falta que te voy a robar después uno. O sea. No, no te voy a dar a probar. Ah, vale. No. O sea, no, levas de prova, nada. No hay de la eso China. Eso parece un apallozo de cebreiro, bicho. Sí, es que es un apallozo de cebreiro. Esto parece... Mira, atrás esto de aquí. Un apallozo de cebreiro, ahí atentos. Mira, vamos a botar ahora, vamos a terminarla. Ah. Un poco de mayonesa, sí. Guau, ¿eh? Muy vale. Bonitas. A mayonesa va a quedar genial, porque acerto. Ahora, un poco de... Voy a cortar allí porque es muy gordo. Un poco. Ah, un poquillo de queixo. De queixo curado. Relao. E mientras tanto, ponemos a pregunta de concurso, a ver si repartes ti también 50 euros. A ver. Veña, ¿de qué están rechegas las boliñas de pataca de Begoña? Chourizo, xamón. E queixo de Arzúa. Non te acordabas, non? Estaba aí dudando. A nós valenos con chourizo, xamón e queixo. Son tres cousas, moi fácil. 664-483-419. Chamade ao Voltas co Prato. De que están rechegas as boliñas de pataca de Begoña? Mira. Chourizo, xamón e queixo de Arzúa. Atención, señores e señores, aí están vendo a maravilla gastronómica de Begoña. E agora imos ver a de Lucía. Veña. Bueno, vámonos a enterrar en prazer, hoxe. Fixádevos. Espera, espera, sacas todo aquí para que se vexe ben na casa. Ides ver esto. Bueno, un tachán a esto, un tachán, porque esto me da... Ahí está, ahí está. E aplaude Begoña, porque realmente Begoña sabe... Que hai moito nivel hoxe aquí no plató, e por parte das dúas Vázquez. Hoxe temos as dúas Vázquez, Vázquez ao cadrado, moitísimo nivel. Eu creo que chegou o momento de que se levante o noso convidado e que veña a probar que o está desexando, así que se levante José Luis de Sada. Un aplauso para ele, veña, vamos. Madre mía. Querido, Begoña, ponte Paco. Claro, ahora non sabes onde poñer. Estou descolocada. José Luis de Sada, por favor, cando queiras, vas probando. Eu creo que as dúas propostas son top interesantes, como diría un resultones, ¿eh? Sí, sí. Son fáciles de facer. Podelas facer tú? Eu creo que sí. Imos á estrada. Elena, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, ben. A ver, contanos se sabes de que están recheas as boliñas de pataca de Begoña. De chorizo, xamón e cebola. Bien! Non é cebola? É de Arzúa, está moi bo. Queixo de Arzúa. Moi ben, vale. Vale, Elena, 50 euriños que marchan pa estrada. Moitos bicos, gracias por chamar, vale? Gracias a vos. Veña, chao, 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 chao. Pois, José Luis, agora mesmo, toda Galicia desexando ser ti. A toda Galicia, está chamando a xente dicindo quero ser José Luis, pois non se pode. Se pode, hai que vir antes, hai que avisar, quero ir a Voltas co Prato. Podedes chamar este home, pois tuvo a sorte de vir. E ten agora unha difícil decisión diante del que é dicirnos, José Luis, quen gaña o A Voltas co Prato o día de hoxe? Están as dúas moi boas, pero gustame máis a de Begoña. Begoña Vázquez, co seu rustrido de xamón e chourizo. Aí está o queixo. Bueno, era potencia o sabor. Era imbatible. Bueno, señoras e señores, non marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas. Aquí, no Voltas co Prato. Chao. Slow, mami chula, que te voy a robar. Qué animalada, ¿eh? Tum patata.